Imos comenzar o pleno ordinario mes de marzo. Punto primeiro, aprobación da data anterior hasta número 2/17, sí. Se pode ser, quero dicir algo. Pois, dende o Grupo Municipal do BNG, ante a insostível situación creada tras a imposición do PP con respecto ao horario dos plenos, queremos manifestar. Primeiro, a nosa máis rotunda condena a atitude do PP de Soutomaior, en especial a atitude do alcalde Agustín Reguera, pola negativa sistemática, non xa a tratar e a buscar un acordo que solucione esta esperpéntica situación, senón mesmo a sentarse a falar cos representantes lexítimos da maioría do pobo de Soutomaior. Esta imposición do Partido Popular motivou que hoxe dous dos nosos compañeiros e compañeiras non puidesen estar presentes neste pleno e está a ocasionar graves problemas nos traballos e nas vidas persoais das concelleiras e dos concelleiros da oposición. Terceiro, que empregar unha posición de poder para ocasionar problemas persoais àqueles que non concordan coas nosas ideas na procura de ventaxismo político é unha actitude caciquil e antidemocrática que os veciños e veciñas de Soutomaior deben coñecer. Cuarto, que a veciñanza de Soutomaior exixe de todos nós que nos sentemos, dialoguemos e cheguemos a acordos para mellorar as condicións de vida da nosa veciñanza. A actitude amosada por Agustín Reguera, ademais de ser intolerable, califica política e moralmente. E quinto, dende o BNG, a pesar destas situacións antidemocráticas, seguiremos traballando por un Soutomaior máis xusto, transparente e democrático. E, lonxe de nos amedrentar, estas actitudes o único que fan é reafirmarnos no noso traballo e no noso compromiso por un Soutomaior que supere o caciquismo e estas actitudes antidemocráticas. O victimismo está ben, non? Sempre dá resultados, en política sempre dá resultados. Dicir que estamos cumplindo un mandato do pleno. É dicir, estamos cumplindo un mandato do pleno que di que os plenos ordinarios serán o último xoves de cada mes á 1 da tarde. É dicir, non estamos inventándonos nada, non estamos caciqueando nada, non estamos falseando nada. Estamos cumplindo unha orden plenaria. Por lo tanto, hai que ser respetuoso coas órdenes plenarias, cos mandatos plenarios. E, por lo tanto, bueno, cada un pode tomar como queira. Pero os mandatos plenarios en Pontevedra celebranse esta hora e non pasa nada. E supoño que non lle chamarás ao alcalde de Pontevedra cacique. Supoño que non. Supoño que non. Que non será... Aquí somos caciques e en Pontevedra non. Eu supoño que non. Supoño que serei o mismo cacique que o alcalde de Pontevedra. Por poñer os plenos pola mañá. Exactamente o mesmo. Por tanto, hombre, vamos un pouco a medir as palabras, porque eu creo que todo isto está ben, queda moi ben, estes populismos son... Bueno, quedan ben, pero, bueno, creo que non estamos facendo nada que sean as reglas do xogo da democracia. Quen ten maioría, pois manda. E así o quixeron os veciños de Soutomaior. De momento, o Partido Popular ten a maioría neste pleno. Por lo tanto, pois, hai que acatar as decisións do pleno, non do alcalde, do pleno. Quer dizer, o pleno foi o que decidiu que os plenos ordinarios se celebraran o último xoves de cada mes á 1 da tarde. Falouse para cambiar a vos e vos ben a semana anterior, pero concelleira do PSOE non lle iba ben a semana anterior. Por lo tanto, hubo que facelo respetando o mandato do pleno. É que non, outra cousa, que vos queirades outra cousa, outro sistema, que queirades inventar a democracia, pero non, está inventada e, por lo tanto, vamos a aplicala. Ni máis, ni menos. O único que queremos, e xa o pedimos, foi sentarnos para dialogar un horario no que os demais... O horario está posto. O pleno decidiu o PP decidiu horario. O pleno, a maioría do pleno. Que sodes vos? A maioría do pleno. Pero, hombre... Hoxe, como podedes ver, non están dous compañeiros por motivos laborais. Pedimos xa, en varias ocasións, cambiar os horarios dos plenos. Pedimos, esta vez, sí, tiveron unha reunión, unha xunta de portavoces. Tuvemos reunión, non? Sí. Vale, menos mal.
Deusenos a posibilidade da semana pasada e Verónica non estaba. Non se nos deu ningunha outra posibilidade. E nós o que pedimos é que a seguinte non estaban os deste lado. Entonces, hombre, hai que respetar o horario que se puxo. Non, o que hai que respetar é que hai concelleiros de primeira e concelleiros de segunda. Non, que somos todos... Non se puxo o pleno outro día, puxose o pleno o día que está... Sabemos de aquí, o primer día do ano, sabíamos que durante 4 anos íbamos a ter ese horario. Por lo tanto, pues, bueno... E cada vez que hai respetámolo. Home, non é por nada que non poidan asistir dos concelleiros, pedimos un cambio, podíase facer excepcións como tamén nos realizamos outros cambios. Sí, e sentámonos. Non foi posible, pero que falta de voluntad non. Pero, bueno, en todo caso, non é unha decisión, porque o Agustín Reguera, como dices ti, pois lle dé a gana de convocalo cando lle dé a gana, non. Os plenos ordinarios son sempre o último xoves de cada mes, o último xoves de cada 2 meses, á 1 da tarde. Como son en Pontevedra pola mañán, Non creo que o alcalde Lores non creo que o alcalde Lores sea cacique por telos á mañán, Ou hai caciques de primeira e caciques de segunda. Ou hai caciques de primeira e caciques de segunda. Até esta legislatura os plenos eran pola tarde. Que? A pasada legislatura os plenos eran pola tarde. Algúns, outros non. E nesta decidimos facelos pola mañán. Vale. Bueno, vamos aos asuntos de orden do día. Primeiro punto, moción do BNG para demandar un sistema de... Ata, perdón. Ata, sí. Nos ímonos a externa. Creemos que a ata non reflexa plenamente como foi o debate que houve no pleno. Entendemos que é moi complicado, posto que foi un debate moi intenso, por iso nos imos a externa. Recóllese nos vídeos, así que non temos problema, pero a ata non reflexa tal cal como foi o debate, pero repito, polo intenso que foi, por iso non se pode recoller. Abstención, non dixestes? Sí. Moi ben. Punto segundo, moción do BNG para demandar un sistema de concerto para financiar os servizos públicos básicos en Galicia. Presentamos esta moción porque o actual sistema estatal de financiamento autonómico que está vixente desde o 2009 amosou a súa ineficacia para atender os servizos públicos básicos durante a crise. Por iso, dende o BNG, creemos necesario mudar o actual modelo onde Galiza recibe o que se acorda en Madrid, sen capacidade de exercermos nós unha política fiscal propia. Galiza ten competencias en políticas básicas e xestionando servizos básicos como poden ser a educación, a sanidade, a dependencia ou os servizos sociais, que son parte das políticas de benestar que requiren un elevado recurso económico para o seu funcionamento. A pesar disto, o sistema de financiamento baseado en transferencias e cesións de impostos apenas lle permite a Galiza decidir realmente sobre a súa política fiscal e sobre a xestión e recadación dos impostos que se pagan aquí, que son o soporte que financia as competencias e os servizos atribuídos a Galiza. O propio goberno galego cifra en 7 de cada 10 euros a porcentaxe de fondos de orzamento da Xunta destinados a políticas sociais. Repito, a pesar de exercer estas competencias nos servizos básicos, non ten capacidade a Xunta para responsabilizarse do ingreso para financialo. Así, no que atinxe os ingresos, 2 de cada 3 euros dos orzamentos da Xunta de Galiza dependen do sistema de financiamento común, cuxas decisións fundamentais determina o Estado. Se Galiza tivese un sistema de concerto económico co Estado español, sería a Xunta de Galiza, como administración responsable de cada un dos servizos públicos básicos, quen decidise o diñeiro destinado a estes e a responsable de decidir sobre os impostos. Cun sistema de concerto para Galiza, avanzamos a hora de decidir sobre nós mesmas e tamén nos convén dende o punto de vista económico, porque tamén gañaríamos diñeiro para atender as competencias do noso país. Hai dos territorios, como son o País Vasco e Navarra, que si que teñen concerto económico co Estado e estes ambos modelos sempre tiveron un alto consenso entre ambas administracións implicadas e conseguiron, ademais,
que as facendas destes territorios gozasen dunha maior suficiencia financiera e mesmo acreditaron unha maior eficacia á hora da aplicación da política fiscal. En novembro, creo recordar que foi, o presidente da Xunta de Galiza, Núñez Feijóo, amosouse disposto a que Cataluña tivese un concerto similar ao País Vasco ou o Navarra, polo que implicaría que as nacións, as que lle chaman nacionalidades históricas, gozasen dun sistema de relacións económicas e fiscais bilaterais do Estado co que Galiza non pode ficar a marxe. Por iso, queremos un financiamento propio para o noso país, con plena capacidade para deseñar a política fiscal. Sen política fiscal propia e sen un modelo onde a xestión do gasto vaya ligado ao do ingreso, sen facenda galega, que regule e recade os nosos recursos económicos, non hai garantía de financiamento dos nosos servizos públicos básicos nin do deseño dunha política económica propia a caídas de estímulo nos nosos sectores productivos. As galegas e os galegos estamos contribuindo con máis diñeiro en impostos ao Estado español do que o Goberno central logo nos transfire a nos nos seus financiamentos. Os últimos datos dispoñibles son os do 2014, no que consta unha recadación final de 11.131 millóns de euros e que nós recibimos ese ano 7.034 millóns de euros. Preto de 3.500 millóns son os que estaríamos perdendo se tivésemos un concerto económico. O sistema de concerto económico permite mellorar tamén o financiamento dos servizos básicos, ampliar as competencias asumidas para incorporar a administración galega e tamén para asumir a administración do financiamento dos concellos, tendo en conta, por exemplo, o que supón a dispersión xeográfica ou o avillentamento. E tamén se evitaría que se dese preferencia dende o Goberno central a destinar os nosos impostos, por exemplo, para o rescate da banca privada ou manter un abultado financiamento da defensa e armamento militar. Por todo isto, o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar o Goberno galego a definir un novo acordo de financiamento para Galiza baseado no concerto económico na atribución a Galiza da plena capacidade normativa e responsabilidade fiscal sobre todos os impostos reportados en Galiza, para asegurar a consecución efectiva do principio de progresividade fiscal no sistema impositivo. B. Demandar, con base no modelo de concerto económico, a territorialización completa dos atributos do sistema fiscal soportados en Galiza, con capacidade normativa plena para se adaptar ás necesidades de Galiza e de dotar o Goberno galego dun elemento esencial de autogoberno, a política fiscal. C. Impulsar a creación dunha axencia tributaria galega que terá a capacidade para a organización e o exercicio de todas as funcións propias e de xestión atributiva, exercicio, xestión, recadación, revisión, sanción e inspección, como única administración responsable de todos os atributos soportados en Galiza. Esta axencia será encargada de levar a termo a transferencia dos recursos necesarios dende Galiza ao Estado en concepto de custo das competencias e dos servizos comuns prestados que afecten a Galiza, que será fixada con carácter plurianual e revisável en función de criterios e parámetros obxectivos. A transferencia aos concellos galegos con base nun modelo propio de financiamento local dos recursos necesarios para atenderen as súas competencias e servizos locais con criterios propios que permitan unha adaptación ás características do territorio e da organización local galega. E D. Procurar a creación dun mecanismo de distribución territorial vinculado á renda relativa que sirva de elemento verdadeiro para a reducción de actuais diferenzas nos niveis de servizos e infraestructuras e que contribúan a unha verdadeira converxencia nos niveis de renda entre os diversos territorios do Estado. 2. Trasladar este acordo ao presidente do Goberno galego, ao presidente do Parlamento de Galiza e ás persoas portavoces dos grupos parlamentares. Vamos a ver. Por suposto que o BNG parte de plantexamentos distintos ao modelo que defendemos nós. Por suposto, o Partido Popular defende un plantexamento territorial distinto ao que defende o BNG. Galicia non recada tanto como di o BNG. Iso eu creo que non é certo. O BNG lle ven moi ben dicir que Galicia ten unha capacidade recadatoria moi elevada, equiparable a de outras
comunidades autónomas, pero a realidade, lamentablemente, pois non é así. Sendo unha comunidade autónoma, a galega, non? Coa renda per cápita, pois, por debaixo da media española, un sistema de concerto como do País Vasco, do Navarra que te decías, pois sería perjudicial a todas luces para Galicia. Dades uns datos dunha recadación en Galicia de 11.000 millóns de euros, pero a verdade é que non sei onde salen eses datos, son datos de 2014, non sei onde salen. Eu teño outros que non sei se son millores ou peores do IGE e son bastante menores, non? Vos dicides 11.000, pois o IGE di que son, dice, recadación tributaria do Estado en Galicia, no ano 14 perto de 6.000 millóns, no ano 15 perto de 6.500. Non sei onde sacades esos datos de 11.000 millóns, pero en todo caso eu xa non quero entrar en un tema de cifras, porque ao final te dices unha cousa, eu podo dicir outra, e ao final vai ser difícil ponerse de acordo nas cifras. Pero o que sí me gusta é ver o que opinan os expertos. Os expertos tamén opinan diferente ao BNG, é o Foro Económico de Galicia, que é un foro, precisamente non é un foro, pois, este un foro do Partido Popular, de ningún partido político, é un foro integrado, pois, por profesores, moitos deles catedráticos en economía, por investigadores, por empresarios e directivos, pois, dos máis representativos dos distintos sectores e áreas de Galicia, o Foro Económico de Galicia, pois emitiu un informe neste ano, o informe 19/2017, dice Galicia diante da reforma do sistema financiero, do sistema de financiamento autonómico. É moi interesante. Na súa páxina 10 deste informe do Foro Económico de Galicia, xa digo que eu creo que está formado por importantes economistas de Galicia, na súa páxina 10 dice: se o concerto se convertese no sistema que adotasen todas as comunidades, Galicia afrontaría unha perda que podería ser arredor dos 1.000 millóns de euros anuais. Estamos falando de 1.000 millóns de euros anuais. Non estamos falando de ningunha broma. Iso dice o Foro Económico de Galicia, non o dice ni o Partido Popular, ni o digo eu, ni o dice, creo que un foro importante de Galicia no que ven a dicir que se todos tiveramos este sistema sería non perjudicialísimo para Galicia, 1.000 millóns de euros ao ano, o cual creo que daría para facer moitísimas cousas, non? Falades da necesidade tamén de crear unha axencia tributaria propia para Galicia, non? Bueno, eu creo que non, Galicia xa conta cunha axencia tributaria, dende o ano 2013 xa existe a Triga, que é a Axencia Tributaria de Galicia, creada mediante o decreto 202/2012 do 18 de outubro, no que tamén se aprobou o seu estatuto. Por tanto, os galegos xa levan 4 anos liquidando os impostos transferidos nunha axencia propia. Claro, o sistema de financiamento eu creo que non pode servir para resolver problemas ou demandas identitarias. Eu creo que o que se trata de obxectivar o custo efectivo da prestación dos servicios públicos, sobre todo os que ti decías, a educación e a sanidade, que son os servicios que se levan a maior parte de todos os presupostos. E nós, desde o Partido Popular, nos gusta falar máis de persoas que de territorios. Eu creo que as persoas, falar só de territorios está ben, pero non nos gusta falar de territorios e falar tamén de persoas. Trátase de prestar os servizos a todo o mundo por igual, nenos, maiores,
independentemente das cidades onde viva, non? Nós estamos máis polas persoas que non falar de territorios. Nós o que queremos, de feito, na conferencia de presidentes, xa o goberno, o presidente de Galicia, fala da necesidade de tratar unha partida específica para o gasto sanitario, que representa, como ti ben sabes, un 40% dos orzamentos da Comunidade de Galicia. Nós pensamos que Galicia sigue tendo un caixe no estado das autonomías, e probablemente ese sexa a diferente entre vos e nós, que vos ao mellor tendes outro enfoque distinto, non sei se mellor ou peor. Nós, desde logo, creemos no estado das autonomías, e por iso pensamos que o sistema de concertos perxudicaría enormemente a Galicia. Por iso non o dicimos nós, dicen xentes como este Foro Económico, e por iso nos parece que vamos a votar en contra desta moción, porque nos parece sería unha pena que se Galicia entrara neste concerto, perder 1.000 millóns ou 800 ou 600, me dá igual, a cifra non me dá igual, pero que é unha barbaridade, sería moi perxudicial para Galicia, e eu por encima de temas identitarios está, como dixen, as persoas, os servicios, e creo que todo o mundo ten dereito, viva onde viva, a ter os mesmos dereitos e servicios. Para nós, a pregunta é: por que supoñemos que en Madrid saben xestionar mellor os nosos impostos que nós mesmos? Porque damos por suposto que a capacidade fiscal e a recadatoria é máis eficiente se a famos de fora que se a facemos nos mesmos. Seguramente que se lle preguntásemos isto a moi grande parte das galegas e dos galegos, respondería que isto non ten sentido, pero claro, compre estender o mito de que somos un país subsidiario. Pero esta xente é a mesma que, por exemplo, despois de décadas e décadas de espolio, son os que din que a P9 non está amortizada e que hai que seguir renovando contratos para que nos sigan expoliando. Tamén hai que ter en conta que hai algúns estudos das balanzas fiscais nos que o problema é que hai tal disparidade de criterios metodolóxicos que en calquera estudo destes fai que científicamente a razón se lle dea a persoa que fai os estudos. Tamén hai que ter en conta que neste caso non se acorda todo o fluxo que hai entre Galiza e o Estado. Que estas balanzas fiscais non son utilizadas pola Unión Europea co Estado español. Mais, fronte a isto, está a realidade empírica, na que ningún dos territorios que ten concerto estaría disposto a renunciar a él. E tamén que o concerto permite incrementar o PIB, xa que xestionando os nosos propios recursos económicos poderíamos investir naqueles sectores productivos que crean riqueza e melloran as nosas condicións de vida. E ti falabas do Foro Económico de Galiza, eu tamén te podería dar nomes, como por exemplo de Xosé Díaz, que acaba de publicar un libro hai moi pouco, que son As contas que nos contan, no que cuestiona a idea de dependencia que hai sobre o noso país. Fala do concerto económico, o que me remitía antes, que según os estudos acaban dando a razón a quen os fai. Si estudamos as balanzas fiscais, vanlle acabar dando a razón a ese. Eu poñoche outro exemplo dunha persoa que fai estudos e que, por exemplo, di que sí que non somos ningún país subsidiario, non somos dependentes e que o concerto económico sería moi beneficioso para Galiza. Despois, dicir que, porque moito do que se critica tamén é que a crítica que se nos fai ás veces é que non somos solidarios. Sí que somos solidarios, pero tamén queremos que os demais o sexan con todos nós. Somos os que temos as pensións máis baixas do Estado, os que temos os salarios máis baixos do Estado, os que temos as peores condicións, e ainda por riba somos os que damos a Madrid máis cartos dos que eles nos apechegan a nós. Moi normal, tampouco nos parece que sexa. Non se trata de ser subsidiarios, trátase de que ao noso criterio Galicia sale perxudicado con este criterio. Se salimos perxudicados, nós non podemos apoiar este sistema. E a mí me parece ben que Xosé Díaz
respeto moito a opinión de Xosé Díaz ou de outro autor, que eu respeto moito todos os libros que se fan, pero non estou falando de persoas individuais, estou falando do Foro Económico de Galicia, que é o foro económico máis importante que hai en Galicia. É dicir, non estou falando de un foro económico nin dunha fundación do PP, nin dunha fundación do Bloque, nin do PSOE, non, estou falando do Foro Económico de Galicia, que non hai máis que ver quen están no Foro Económico de Galicia, os maiores catedráticos de economía, os máis reputados, xente da empresa de Galicia, das empresas máis... Hombre, eu con todo o meu respeto a todos os que publican libros, pero eu fime máis dun foro que me merece, pois, que non de unha opinión particular dunha persona. En todo caso, pois, mira, son ideas distintas que temos e a forma de ver as cousas, por suposto, senón non estaríamos vos aí así, non? Por lo tanto, vamos, a non nos parece, e seguimos dicindo que este sería moi perxudicial para Galicia, sería un empeoramento dos nosos servicios e, por tanto, vamos a votar en contra desta moción. Non nos inventamos os datos. Na moción os pon claramente, serían 3.500 millóns máis que estaríamos recadando, non perdendo. Eu digo que non, te dices que sí, e eu me remito ao foro económico, que ao final supoño que serán máis independentes. Pero está claro que non vamos chegar a ningún acordo. Por lo tanto, votamos. A favor, votamos a favor da moción ou da... Da moción? Sí, la moción, esa está. En contra. A favor da moción? Abstencións? E en contra? Pois pasamos ao punto seguinte, que é... O número 3, que onde está? Teño aquí o número 3. Adhesión á Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias. Bueno, este é a adhesión a un modelo de acordo corporativo que hai de adhesión á Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias, que non nos compromete a nada, e se en algún momento pensamos que nos podemos adherir a algún tipo de contratación que fan eles a gran escala, pois nos podemos unir. Por tanto, eu creo que non nos obriga a nada, non temos que... E só, pois, cando a este Concello lle conveña, pois, adherirse a algún tipo de contratación que les fan a gran escala. Bueno, nós aquí non sabemos se se refire a PVPC, a Batur, ou a cal se refire, se alta potencia, baixa potencia, ou a que se refire. Pero este é xeral, non é só para isto, Non se o dixemos non é só para isto, Non se o dixemos na comisión de réxime interior que tivemos outro día, que non íamos votar a favor de algo que nin sabemos o que supón, as condicións que supón, nin tan siquiera que se nos presenta un estudo das posibles tarifas que vai haber, ou sabendo se compensa, se non, se compensa sacar a concurso a comercialización ou o que sexa. Entón, nós non imos votar a favor de algo que non sabemos nin a oferta nin a contía. Vamos a ver, isto non é só para porque hai un exemplo de electricidade en alta, isto pode ser para seguros, pode ser para a merca de gasoil, pode ser para moitas cousas, que a FEN contrata a nivel, aquí hai un exemplo, pero isto non é só para isto, pode ser para máis cousas, non? Eu remítome a documentación. Xa, non, pero isto era un exemplo, pero quero dicir que o acordo, o que di é adherirse á Central de Contratación da FEN, a fin de poder contratar as obras e de suministros que oferte a cintada central, non é só para eso, quero dicir que ese era un exemplo, non? É que, bueno, pois, hai moitos, e un deles era o da electricidade, pero en todo caso... Na comisión non se nos expuxo iso así, dixose que ia ser para adherirnos, pero que... Nos o que nos remitimos é que a nos a documentación que se nos achegou, e por iso digo, realmente que non sabíamos nin a que se refería. A documentación sería isto solo, tampouco tiña por que ser máis, isto era un exemplo, quer dicir, que a documentación é adherirse a este acuerdo, o acuerdo é este, non é que falte documentación, é que o acuerdo é este, adherirnos a Central de Contratación da FEN a fin de poder contratar obras e servicios que eles van sacando durante o ano e que se ao Concello lle interesa, pois, porque son mellores precios, pois, poder sacalos por aí, pero non é outra. Bueno, pois, unha cousa máis. Votamos, entón. Abstendernos, entón. Nos, abstención. Sí, moi ben. Dixo abstención e votamos a favor. Pasamos a dar conta.
Dase conta do seguimento orzamental do cuarto trimestre de 2016. Bueno, supoño que tendes esta documentación e se informa sobre o cumprimento do objetivo de estabilidade orzamentaria e do límite de débeta no proxecto orzamentario xeral no cuarto trimestre do exercicio 2016. Sabedes que se cumple co objetivo de estabilidade orzamentaria coa regra de gasto. Dase conta do corrección de erro material na resolución da alcaldía número 5/2017 relativa a modificación de créditos 1/17 por incorporación de remanente dos decretos. É unha corrección de erro material onde debería dicir 340.207 eran 339.356. Dase conta da modificación de crédito 2 por transferencia de crédito entre o mesmo grupo de función, o 3 é por incorporación de remanentes de crédito con cargo remanente líquido de tesorería, e o 4 é por xeración de crédito de expediente 61/2017. Todo fanse todas estas modificacións, porque seguimos en orzamentos. Cando van sair os vamos. orzamentos? Eu neste mes que entra temos. Dar conta a liquidación do orzamento 2016. Dase conta da liquidación de... Unha liquidación tamén quero facer unha pequena... Sí. Remitíndome á liquidación, o Sí. que é o documento. Sí. Nos investimentos, como Sí. pode ser que só haxa o 51,68% No, claro. executados? Eu estou me Sí, remitindo á liquidación. No, a liquidación tamén hai que interpretala, Claro, pero temos a se me deixas acabar, por favor. Eu deixo-te No, acabar. é que ademais, bueno, o orzamento inicial eran 611.771, estou Sí. falando dos investimentos. Sí. E o remanente de crédito acaba sendo 553.367, cando Sí. o definitivo era 1.145.000. Tes toda a razón. Como pode ser que haxe todo ese Pois eu remanente? te explico, se non temos aquí a interventora que non pode explicar mellor A seguro. interventora xa falamos outro día. Pero pódenos explicar ela seguro que este é un tema técnico e seguro que nos lo explica mellor. Pero como ti ves, o definitivo é 1.145.278. Sí, pero as obrigas recoñecidas son 5. As obrigas reconocidas son 1.011.000 e, polo tanto... No, esos son os gastos comprometidos. No, estes As son os obrigas gastos... recoñecidas... Os gastos comprometidos, efectivamente. É que quere dicir os gastos comprometidos? Que as obras están xa adxudicadas e, de feito, moitas destas están xa feitas. Por exemplo, non están na liquidación, como non se fixeron no ano. Pero por exemplo, que non hai que facelas no ano, que hai que adxudicalas dentro do ano. Entón, hai algunha, por exemplo, vou poner un exemplo para que todos nos entendamos e a conocemos, que é a urbanización do instituto, que eran máis de 300.000 euros. Bueno, pois esa todavía, canto se gastou desa? Esa está aí. E está aquí seguramente, pero claro, é que non, claro, tívelo como te interesa, non? Pero estarmos tranquilos que se a inversión fíxose, hombre, non fixemos máis porque a interventora non nos deixou, senón, ben que a hubiéramos feito, pero está claro que non é culpa dela, ela, lógicamente, fai a súa función, que dicirnos cando se pode gastar e cando non é culpa dela, é dicir, as inversións son o que son, pero, hombre, que nos explique ela se quere se hai 553.000 sin gastar. Eu digo que non, vamos, de ninguna maneira. De ninguna de la maneira. Xa sei, home, cada un mira as cousas como quere, pero eu o que che digo é que as obras están adxudicadas e, polo tanto, moitas delas están feitas. Pasa que en vez de facerse antes do 31 de decembro, mellor fixáronse o 10 de xaneiro. Vale. No, pero están adxudicadas e, polo tanto, está comprometido o gasto. É dicir, non quedaron aí para ver que facemos con eles. No, están teñen nombre e apellido. As obras tiñan nombre e apellidas. Estaban adxudicadas. É dicir, non quedaron a ver que facemos con esos cartos ou quedaron sin gastar. No, gastáronse. E ben gastados. Pero, Agustín, entende que eu me remito simplemente os documentos? Eu entendo, pero por iso mesmo, eu remitíndome simplemente os documentos, chama moita atención que o executado sexa o 51,62%. Pero é o que me remito. Sí, pero ti remites todos os documentos. Eu enténdote, pero quero que me entende que tamén que me entendas a mí. E eu che digo, sei de que as non me obras... falas que a mí non fai falta que se me explique tampouco moitas cousas. Cando se me chega unha documentación, procuramos estudala e interesarnos, e se non pregunto. Chama
pero a realidade é que é. Pero eu estou che dicindo, os documentos realmente din iso. Non, os documentos non din iso. Que nos explica a interventora. A mí xa mo explicou, que nos explica a moi claro, interventora que pero eu temos aquí. simplemente estou Que facendo... temos aquí, moi ben, estás facendo a parte política, que me parece ben. aquí. Pero non vos preocupedes que todo, as inversións están todas invertidas, valga a redundancia. Sí, ben. O punto 8 é tamén a dar conta de informe de intervención da estabilidade orzamentaria e regra de gasto na liquidación do orçamento xeral 2016. Pois, a conclusión dinos que esta entidade local cumpre o obxectivo de estabilidade orzamentaria e que esta entidade local cumpre o obxectivo de regra do gasto e que esta entidade cumpre co límite de endeudamento. Cumprimos con todo. O que chama a atención é o superávit de 841 Claro, porque cumprimos coa regra de gasto. Fixáchete como nos quedamos. Sei que cumprimos coa regra de gasto, pero no 2015 non importou incumprida. Pero mirache que quedamos ao límite da regra de gasto. Quedamos ao límite da regra, axustadiños de todo, pero non é por nada, é que senón vamos... A todo. Non é por nada. O ter a regra de gasto tan baixa, prácticamente non se pode facer inversións. Ese é o problema. Pero a regra de gasto... Si fósemos investindo cada ano un chisco máis, a regra de gasto irá... A regra de gasto témola marcada. Non interventora. Témola marcada. Damos conta do reparo 1 por falta de fiscalización do expediente. Isto sabestes que se trata de unhas obras urxentes que hubo que facer no Padín Troiteiro, que foi unhas obras de... había que facelas pois, nas vacacións do Nadal, porque senón pois perdían, o colexio perdía uns cartos porque eran para gastar no ano e hubo que facela pois desta forma e por tanto pois hai que levantar o reparo. E a outra foron o reparo 2 2017 é un dar conta do reparo 2 por recoñecemento do estudio de carta de crédito e erro material na resolución. É dicir, isto foron unhas facturas de Fenosa que chegaron no mes de febreiro, marzo, ou non sei canto, que son do ano pasado e que hai que abonalas. Son estas cousas que ten a contabilidade, non? Se mandan as facturas tarde, hai que levantar un reparo. Pois así é. E así o que nos facer, había dúas opcións, ou eso ou non pagar, entonces, pois, pagaremos. O 11 é plan orzamento a medio prazo para o período 2018-2020. Bueno, isto é un plan orzamentario que se fai a nivel máis técnico que outra cousa e que non compromete a elaboración dos presupostos de ano tras ano e, por tanto, dáse conta dese plan orzamentario. Dáse conta da solicitude de subvencións á Diputación de Pontevedra do Plan Concellos. Se solicitou a Diputación dentro do Plan Concellos, pois dentro da liña 1, que son investimentos, se aprobaron os investimentos de pavimentación en Oureiros, en Sameán, en Aranza, saneamento en Montesiña e pois na mellora do noso patrimonio, pois o lavadeiro en Fonte Moreira, lavadeira Fonte en Lourido, lavadeira Fonte na Montesiña e na lavandeira tamén. Tamén se solicitou a mellora dos baños e vestuarios do campo de fútbol de Salgueirón, por importe aproximado todos eles de 351.913 euros. E tamén se solicitou a liña 3 de emprego para a conservación e funcionamento dos bens e servicios municipais por importe de 113.990 euros. Os informes xa se dan a través da Natal e pasamos a preguntas, cando queirades. Cando queirades, Vale, a primeira pregunta é se hai prevista algunha actuación máis nos parkings da Arcade. Perdón, estás tes por escrito? Se hai prevista algunha actuación nos parkings. Sí. Actuacións de que tipo, non sei a que... Un dos parkings que hai ali no centro da Arcade, que
caeu un dos muros, xa preguntáramos aquí en pleno que pasaba, se había... Nós o que podemos facer son pequenas obras de mantemento, grandes obras non Por iso, podemos se facer. está previsto algunha... Superficie vamos facer, non dura, senón blanda, pero non podemos facer porque son terrenos privados. Quer dicir que non podemos... Teríamos que ter o consentimento dos propietarios. No, digo porque antes había un murito que separaba da cara de arriba, e se xa caeu, o da parte de baixo tamén está xa caeu tamén, por iso pregunto. Pois comunícanos que hai unha arqueta no muelle fronte á Galiña Azul, creo por ali. Non sei que profundidade ten ni nada, pero como que está, como que se xuntan dúas placas e que están un pouco cara abaixo, que, a ver, non sei, o mellor non teñen profundidade. Está na acera ou está na carretera? Non che dixeron? Creo que está na beira-rúa, sí. E outra é, que vai pasar cos expedientes de urbanismo solicitados nestes últimos meses que ainda non están licitados? Resoltos. Tendo en conta, sí, que non está resolto, tendo en conta a entrada en vigor do pexón. Correctos, resolvense. Vamos, secretaria, que vamos a facer cos... É un tema administrativo, puro e duro, quer dizer que... Non creo que haxa moitos, non? Non sei, é un tema administrativo que non pasan por a alcaldía, os expedientes administrativos. Nos demos, xa, está claro, eu supoño que os que que cumplan coas normas subsidiarias, pois sacaránse, e os que non, pois requerirán, os que cumplan, non, coas dúas non, ahora mesmo con normas subsidiarias. Bueno, ahora mismo normas subsidiarias, pero... Sí. Pero cando entre en vigor o pexón... Cando entre en vigor o pexón, claro, tendrá que dar... Ten que estar de acordo co pexón. Pero se, por exemplo, antes da aprobación do pexón presentáronse licencias urbanísticas que ainda non están resoltas, eu o que entendo se non cumplen co... Eu o que entendo é... Home, o pexón fai determinados cambios. Xa, pero eu entendo que se as que entraron e cumplen coas normas subsidiarias está o proxecto ben feito e non hai que requerir documentación, pois resolveránse conforme as normas subsidiarias. Pero unha vez que entre en vigor unha vez que entre en vigor, teñen que estar de acordo efectivamente. co pexón. E no caso de que non estiveran de acordo co pexón, hai unha serie de cuestións previstas na lei respecto á indemnización que habería que darlle nese caso. Pero no caso de que estuveran, supoño... Claro, pero eu remítome máis a ese caso, no caso de que non cumpra o pexón tal cal que É culpa do Concello o feito de que non se resolvera antes da entrada en vigor no pexón, entón o Concello ten que asumir esa responsabilidade. Ti imagínate que presentas aquí un papel dicindo solicito licencia para unha casa aquí, non sei onde non se pode edificar. E métela, hombre, se non é un proxecto que este ben feito e que cumpla, porque claro, a veces hai que requerir documentación. Entonces, hombre, se supoño que se non ven coa documentación precisa, non será culpa do Concello, terá que ver con toda a documentación precisa e necesaria para que esa licencia se poida dar.